Eu prefiro o nome de etnógrafo, pero bueno, é igual, porque os etnógrafos e os antropólogos, as distancias que hai son nulas, depende das tradicións en las que se incluía un, non? Hai a tradición anglosaxona e americana que fala máis de antropólogos e antropoloxía, que se impuxo moito últimamente, e aí había a tradición europea que fala máis ben de etnógrafos ou de etnólogos, non? A min dame igual, pero bueno, a min sempre que podo uso o termo de etnógrafo, non? Sí, vamos a ver, non é doado fixar unha data exacta para saber cando os galegos comenzaron a ir facer as segas de Castela. O que sí sabemos é que no século XVII xa ían, polo menos no século XVII, ou quizáis finales do XVI, e no XVIII estaba moi establecido, eso xa hai moitos testemunhos de que eran xa moitos miles os que iban a Castela no XVIII, e depois no XIX o mesmo, e chegou ao XX. No século XX empezou a decaer a cousa por razóns obvias que direi a continuación. Empezou a decaer porque realmente empezou Castela a mecanizarse, empezou a desaparecer o traballo da fouce a man para empezar a facer maquinaria, a estenderse a maquinaria que facía o traballo xa dunha maneira mecánica. Iso xa empeza en algunhas zonas nos anos 20, noutras zonas van máis retrasados. É curioso que na mesma, por exemplo, na mesma, o que se chamaba Bella Castela a Bella, que agora se chama a Comunidade de Castela León, non? León, pois aí nesa zona hai curiosamente localidades que se mecanizan moito antes, xa deixan de acudir segadores galegos, xa nos anos 20, nos anos 30, pero hai outras que se mecanizan máis tarde, entón siguen indo ali segadores, e os últimos sitios onde foron foi xa avanzados os anos 60, de primeiros anos dos anos 70, moi pouquiño xa, porque xa Castela estaba casi totalmente mecanizada, xa cambiaran os sistemas de recolleita do cereal dunha maneira total, e entón desapareceu esa emigración temporal, o que se chama na terminoloxía que se usa na teoría das migracións en xeografía, chamase unha migración anduriña, porque é como as anduriñas que veñen nunha época do ano e marchan noutra época do ano, unha migración anduriña, sí. Hai múltiples razóns, non só unha. Había que estudiar cada caso para ver as razóns concretas de cada caso, pero cando se produce unha cuestión así tan masiva, tan de tantos miles de persoas que nun momento do ano se desplazan, pois hai que buscar non só as razóns da demanda que había en Castela, que sabía esa demanda, sin lugar a dúdas, de cando nun momento excepcional do ano facía falta unha cantidad de mão de obra moi grande, cando no resto do ano non facía falta tanta, entón era un estímulo para ir ali a ganar uns cartos, pero tamén hai as cuestións internas de Galicia, non? Normalmente nos últimos tempos, no último século e medio, pódese decir que ían ou persoas de casas máis ben, chamémoslle, pobres ou con poucos recursos, que mandaban algún membro a Castela para conseguir uns ingresos adicionais que lle permitían mellorar un pouquiño a casa. Había outras razóns, a veces en casas incluso máis abastadas, máis ricas, que había sempre algún membro da familia, eran familias troncais, a veces con moitos membros, e había algún membro ou membros da familia que podía a explotación campesiña desa familia podía permitirse o luxo de prescindir dun par de persoas para que pudieran ir a Castela a segar e tamén traer de volta uns cartos adicionais que melloraran un pouco a condición de vida. E despois había ainda o terceiro caso de algúns que ían
para ganar cartos, sin lugar a dudas. Nadie se vai así por amor ao arte, ganar cartos, pero de paso tamén un pouco o afán de aventura ou de tal. É curioso que nese sistema se producían fenómenos moi interesantes a ese nivel. Por exemplo, a idade dos que iban. Era xente normalmente nova, ou de mediana idade, como moito. Había os segadores veteranos que podían chegar a ir con 40, 50 anos, xa daquela época non era moi provecta, xa. Pero había outros que eran os que iban de axudantes, os que iban de atadores, os que iban de mociños, de pinches ou de criados, que se iban para axudar aos segadores. Por exemplo, ir con un cabalo ou con a besta a buscar a comida para levarlle ao campo, levarlles auga e tal, que serán mociños a veces pois de 10 ou de 12 anos ou de 13 anos, nada máis. Hai un caso moi emocionante que se recolle no libro que se publicou primeiro en Cuenca de Campos nunha exposición con Guayanos e despois reeditouse aquí en Galicia xa en lingua galega cando fixemos a exposición aquí de Galicia e a Sega en Castela, o caso de un neniño de 12 anos que iba cunha cuadrilla de segadores ali por Cuenca de Campos, no corazón da terra de Campos Castelá, iba e ele axudaba indo co cabalo a buscar a comida, como dixen antes, e a auga e tal, e o cabalo debeu de tropezar, caer, e caeulle encima o neniño, e matouno. Enterraron ali, na partida de defunción dícese que morreu sin facer testamento porque era pobre, un neniño que iba a ter, claro, como é lóxico, non tiña nada, claro, era pobre, e que lle pagara a misa o mayoral, que o xefe da cuadrilla, que lle pagara a misa para que dixan a misa e o enterraran. Se ve aí a ese espectáculo triste que sería dese pequeno mociño que morre en terras de Castela por un accidente, non é que o mataran, é que morre por un accidente, e a cuadrilla paga o enterro, e a cuadrilla que fai? Pois seguir a outra finca, a seguir traballando. Sí. Alégrome da pregunta porque a miña ascendencia é toda chairega, tanto por parte de pai como de nai, non? Todos os meus antepasados proceden aí da terra chalucense, non? Aínda que non da terra de Miranda exactamente, pero bueno, da terra chalucense. Alégrome da pregunta. Bueno, a terra cha daba moitos segadores, a Galicia interior en xeral, a Galicia interior, Lugo, Ourense, tal, daban moitos segadores para Castela. Pero tamén as terras máis costeiras, incluso hai datos de segadores que iban pois da zona de Tui, por exemplo, ou de zonas aquí, como aquí na provincia da Coruña, pois de zonas como pode ser a terra Estado Xallas, ou as terras do interior de Pontevedra, como Lalín, etc. O sea, incluso da Galicia occidental, diríamos, máis próxima. Iban de toda a Galicia, ainda que o grosso máis grande, era máis ben das terras do interior de Galicia, tanto o interior de Lugo como o interior de Ourense, pero tamén as terras do interior da Coruña e de Pontevedra. Por qué? Bueno, porque nesas zonas é onde había esa sociedade agraria, da que eu falei antes, que eran unha sociedade agraria que moitas veces necesitaba, en algúns casos, traer a casa uns ingresos adicionais que lle permitiran á familia ou ben manter a súa vida ou ben mellorala un pouco. Por outra parte tamén era esa zona onde abundaban máis esas familias que dixen antes troncais, onde había non só o pai o nai, a veces 3 xeracións había vivindo na casa, había tamén sempre un irmá ou irmá solteira do maurazo que quedaba na casa, e sempre había xente, mau de obra bastante, que se podía permitir un pouco o luxo de abandonar a casa, que algún membro abandonara a casa por unha temporada, eran normalmente 2 meses, ou que marchaban 2 meses e pouco, que marcharan, non? Non era igual nas terras de Ourense, donde nas terras do norte de Ourense, por exemplo, donde aí as familias troncais eran menos abundantes, o reparto da herencia era partes iguais, e entón aí tamén había necesidade deso, pero esa necesidade cubríase de outra maneira. Cubríase porque como a necesidade era maior, ou ser, a propiedade máis pequena,
a familia máis reducida, e os recursos da casa eran moitas veces moi escasos nesas zonas do norte, sobre todo do norte de Ourense. Entón, aí recorrías a outra cousa, que era o oficio permanente, o oficio permanente de afiadores, de capadores, etcétera, que eses xa iban a veces medio ano ou un ano, ou a veces incluso algúns iban a América e pasaban 2 ou 3 anos en América afiando, por exemplo, e volvían e tal, non? Era xa hai outro sistema un pouco distinto, pero é curioso que mesmo entre eses había, por exemplo, afiadores do norte de Ourense, da terra de Nogueira de Ramuín, por exemplo, de Monte de Ramo, de toda esa zona, Pereira de Guiar, moitos que iban de afiadores, e cando chegaba a época da sega, deixaban de afiar, guardaban a tarazana, como decían eles, a roda de afiar, guardaban nunha casa e iban a segar. E depois segaban, e cando acababa a sega, volvían a coller a súa tarazana e seguían polos povos de Castela, segando cuitelos, navallas e todo o demais. É difícil establecer unha cifra exacta. Hai algúns datos que temos do século XVIII e de principios do XIX que, sendo sempre aproximados e a veces con as diferencias moi grandes, pois nos poden dar unha idea aproximada. Hai, por exemplo, o caso de curiosamente, un militar inglés que na segunda mitad do século XVIII recorre a Península Ibérica e cando ven hacia Galicia, despois pasa a Portugal de Galicia, chamábase Darimpel, pois deixa un escrito, escribe unha especie de viaxe por España, non? Deixa un escrito donde o home encontra no camiño vindo de Castela hacia Galicia, xa chegando ao Bierzo, nas montañas que separan Castela do Bierzo, non? Ele coincide cos segadores que volven. E ele debe ser un home interesado en conocer a vida das xentes, non só de ver as paisaxes ou ver as cousas, a vida das xentes, e fala con segadores, e fala con un, e nos conta na súa historia o que lle conta ese, o que ganan, por exemplo, o que ganaban, o que levaba aquel ano, dice que el levaba, que eran, recordo, uns 30 ducados daquela ganaos, que eran moitos cartos, pero outros que non levaban nin a mitad, porque non todos ganaban o mesmo, e tal. E danos unha cifra, estou falando aí da segunda mitad do século XVIII, unha cifra de uns 30.000 da él. Pero incluso dice que poden ser hasta 60.000, o sea, unha cifra bastante respetable para a época, moi respetable para a época. Entre 30 e 60.000 son outros cálculos. Lucas Labrada, por exemplo, que escribe en Galicia a finais do XVIII, principios do XIX máis ben, pero escribe con datos do XVIII, dá tamén a cifra, unhas cifras parecidas, non? Era unha cifra moi respetable, que todos os anos salía de Galicia, iba a Castela e tal. Hai outra cousa que, aínda que me este estendendo un pouco, me gustaría comentar. A veces iban mulleres tamén, algunhas veces podes. Nos últimos tempos non, nos últimos 100 anos non, pero antes, no século XVIII, no século XIX incluso, iban algunhas mulleres tamén, iban de atadoras ou para axudar aos segadores, elas non segaban, pero iban de atadores. Pero hai un personaxe moi curioso en Galicia que escribiu, que non é galego, que era andaluz, pero estuvo destinado de xuiz en Viana do Bolo, aí en terras de Ourense, que deixou escrito un libro moi bonito sobre as costumbres e as tradicións desa zona de Ourense. Un libro, la aldea gallega, se titula en castelán, non? E aí el fala de que tamén había cuadrillas de mulleres, o sea, a muller está aí presente. Ahora que se fala tanto da muller, ahora que se fala tanto da incorporación da muller, bueno, pois xa había cuadrillas de segadoras en vez de segadores. O que pasa é que esas non iban moi longe. Esas quedaban segando por aí por terras de Ourense ou no límite de Ourense con Zamora, quedaban a distancias máis cortas, pero iban. E tiñan unha organización igual que a dos homes. Había a súa mayorala, que mandaba a cuadrilla, había as fouces, que eran as que segaban, habían as atadoras, podemos decir que unha sociedade de segadoras femenina, de menor ámbito, de menor espacio, pero segadoras femenina, igual que as dos homes. Exactamente igual que a dos homes. Creo que isto é unha cousa bonita de recordar, porque recorda que as nosas mulleres
tamén facían cousas. Tamén iban algunhas mulleres soltas que as cuadrillas de homes. Pero, en este caso, o que describe Nicolás Tenorio é que aí nesa zona do Bolo, que eran cuadrillas que se organizaban, eran de mulleres, todas. E iban a segar, pero nas zonas máis próximas, esas non iban tan lonxe a Castela ou a Extremadura como iban os homes ou tal, pero funcionaban igual que unha cuadrilla de segadores. Mire. Bueno, había en primeiro lugar o maioral. O maioral era que organizaba a cuadrilla, era normalmente un segador xa moi veterano, un segador que tiña ademais contactos xa de anos anteriores cos propietarios de Castela, cos que se podía negociar para facer a sega. Entón, ese era o que organizaba a cuadrilla. Normalmente, antes de marchar a Castela, unha temporada antes, empezaba a falar con xente da parroquia ou de parroquias próximas, a ver os que estuveran dispostos a ir. Moitos deles xa iban con el en anos anteriores, entón íbamos organizando, entón se organizaba a cuadrilla. A veces algúns incluso levaban máis dunha cuadrilla, levaban xente suficiente, hasta 16, 18 homes, que podían segar a vez en dúas fincas, o sea, como a cuadrilla, digamos, eran como dúas cuadrillas que dependían do mesmo maioral, non? E ese era o que dirixía a cuadrilla. Depois había, cando era así, por exemplo, pois se o maioral estaba cunha parte da cuadrilla ou cunha cuadrilla, a outra cuadrilla que dependía estaba con outro, e entón había unha especie de submaioral que era o segundo de a bordo, diríamos en terminoloxía mariñeiro, o segundo que se encargaba pois de dirixir a cuadrilla mentras o maioral non estaba ali. O maioral era quen facía todo o negocio inicialmente, era quen falaba cos propietarios, era quen axustaba o precio da sega, que podía ser de dúas maneiras. Eso, que tamén había aquí en Galicia, eso, cando traballaban xornaleiros para outra casa, que era traballar a mantido ou traballar a secas, non? A secas era que a propia cuadrilla tiña que comprarse a súa comida. A traballar a mantido non, o propio propietario da terra dáballes o xantar, o almorzo, o xantar e a merenda, a cea, os segadores, había sistema, e todo eso negociaba o maioral, estaban máis do maioral, o submaioral, e depois había entre as fouces, que as fouces eran os segadores, era o verdadeira forza de traballo, a forza de traballo eran os segadores. Os segadores habíaos de varios tipos, según a súa habilidade. Había as primeiras fouces, e había os que chamaban as segundas fouces. As primeiras fouces eran os segadores máis veteranos, os que eran capaces de segar máis. Os segundas fouces eran segadores menos, digamos, entrenados ou menos veteranos, que segaban un pouco menos, eran capaces de segar unha cantidad de terra un pouco menor que os outros, e entón, pues había tamén esa xerarquía entre eles. E depois, entre os primeiras fouces, podía haber un primeira fouce, un segunda fouce, un terceira fouce, o sea, había toda unha xerarquización. Depois había os atadores, que eran os que iban detrás dos que segaban, atando, facendo os mollos co cereal, que eran moitos menos, claro, porque avanzaban moito máis os atadores e era un pouco bon atador que podía avanzar un segador, non? Como é lóxico, non? Eran menos, e na cuadrilla había 6 ou 7 segadores, pois atadores eran só 3, ao mellor, ou 2 ou 3, non? E depois había os mozos, que eran eses que decía eu antes, como ese rapaciño, que eran rapaciños novos, que eran os que iban a traer a comida, traer auga, servir un pouco de intendencia, non? da cuadrilla de segadores. Esa era un pouco a xerarquía. Despois, en función deso, repartíanse os cartos, ao final. Os cartos, o maioral cobraba, iba xuntando os cartos de todas as contratas que iban tendo ao longo da sega, e ao acabar a sega, pois facían o reparto, e o reparto facíase proporcionalmente ao que traballara cada un, como é lóxico. Ata
ata finais do século XIX era a pé, iban a pé a Castela, sin lugar a dudas. O sea, era un camiño que arrancaba desde as aldeas de onde salían e iban andando ata finais do XIX. A finais do século XIX apareceu o ferrocarril. E o ferrocarril axudounos xa un pouco a ir un pouco máis rápido. Non eran trens como os de agora, evidentemente, andaban moito máis despacio, pero bueno, unha cousa era poder ir en tren a Castela en 3 días ou 4 días, ou ter como acá iban a pé a veces que eran, según as distancias que cubriran, pero eran como mínimo 8, 10, 12 días, 15 días e andando moito cada día, non andando así 10 kilómetros a máis, non? Andando moito cada día. Entón, cambiou, o tren xa cambiou, non? Incluso había nos trens había unha especie de billetes colectivos, donde se compraba ese billete colectivo salía máis barato. Entón, o mayoral compraba o billete colectivo para toda a cuadrilla, e de aí ven ese vello dito que primeiro, os trens montaban primeiro os viaxeiros que levaban billete normal, e depois estes colectivos montaban ao final, tiñan que ocupar os asientos ou peores ou a veces ir de pé, non? Entón, ese vello dito que decía, señores viajeros al tren y gallegos tamén, ese vello dito, non? Que incluso houve un grupo de música galega así moderna que recolleu ese dito, era por eso, porque primeiro subían os que tiñan billete normal e depois subían os que tiñan eses billetes colectivos que aproveitaban os segadores, non? E depois houve unha última fase, xa cando empezaron a aparecer os vehículos a motor, que a veces, sí, sobre todo nos últimos tempos, nos anos xa 40, 50, 60, no que o mayoral encargábase de contratar un autobús, e xa iban a tiro fixo á zona onde iban a traballar, porque normalmente cada ano si podían iban a traballar á mesma zona, non? Xa coñecían xa os amos das terras en Castela os coñecían, xa eles coñecían o sitio, entón xa contrataban un autocar para leválos no autocar, e ese autocar quedaba contratado para cando acabaran a sega, chamalo e que fora a recollelos e traelos. En canto a rutas a pé, cando iban a pé, eran moitas. Eu creo que todos os camiños que levaban a Castela podían valer, depende. Agora, había algúns que eran os máis importantes. Por exemplo, o camiño que iba por Ourense para sair por as Portillas sair a Zamora, e seguir despois de Zamora ao resto das terras de Castela. Había a ruta bella do río Sil, tamén, para os do centro de Galicia, sobre todo, saindo polo Sil, polo Val do Sil, hasta chegar a Bierzo, e depois do Bierzo a Castela. E depois había a ruta máis do norte, que é a ruta tradicional xa da bella calzada romana, que salía dende Lugo, a vello Lucus Augusti, pois salía a ir a cara a Pedrafita, e de Pedrafita tamén pasaba a Bierzo, e de Bierzo a Castela. Pero incluso eu tuve a ocasión, cando fixen un estudio hai anos, da zona de Navia de Suarna, en Lugo, da montaña dos Ancares lucenses, non? Hice un estudio, que hai ali un paso, que é o paso do Porto de Ancares, do bello Porto da Madalena de Ancares, pasando entre Galicia e León. E de ali chegábase ao Val de Ancares, o val propiamente do río Ancares, non? Pasábase despois ao Alto de Lumeiras, e xa se chegaba tamén ao Bierzo. E eu aí recollendo xente de edad, de moita edad, xente con máis de 90 anos, que me dicían que por aí tamén pasaban algúns segadores desa zona, que por aí atallaban, entón collían atallos. Por eso, quero dicir que, aínda que había grandes rutas que seguían todos os segadores, despois cada un depende de onde salira, e se había por o medio da montaña un atallo onde coller menos camiño, pois aproveitaban esa zona para pasar ese medio camiño e chegar a terras de Castela. Os datos que temos antigos, e volvo a remitirme, por exemplo, a ese militar inglés, que sería, en definitiva, un testigo neutral, porque él era un estranxeiro que non tiña por que estar a favor nin dos galegos nin dos casteláns, non? Sin embargo, él, nos seus datos que dá no libro, dice unha frase moi curiosa que ven sendo así, dice: non cabe a menor duda de que os povos de Castela necesitan imperiosamente o traballo destes galegos para poder sacar adiante as súas colleitas, dice.
pero a pesar de todo, a pesar de necesitalos, non nos tratan ben, trátanos con maior desprecio. Bueno, pois este inglés 100 anos antes de Rosalía de Castro xa escribe recoñecendo que os galegos non eran todo ben tratados en Castela como debían de ser tratados. De todas as maneiras, os testemunhos posteriores que eu puiden recoller de xente de Castela, incluso de algún amigo meu en Castela, xa non eran así. Xa non eran así, polo menos nos últimos século e medio, pois os galegos eran mellor tratados dentro de, claro, dentro de ser unha mão de obra que iba a traballar unha terra allea e tal. E hai a veces algúns detalles que revelan a ambivalencia do galego, que se dá en toda a emigración galega e todas as emigracións. O galego valórase por qué? Valórase por aquilo que ofrece a sociedade que recibe de maneira máis positiva. E que era o máis positivo dos galegos? O traballo. O galego tiña fama de ser un gran traballador. Claro, eran traballadores en certa medida porque non lles quedaba máis remedio. Iban a traballar, iban a ganar diñeiro, non iban a pararse a reír e a bailar, iban a facer... Entón, eran moi traballadores, entón, eso era valorado positivamente sempre en Castela. O galego traballa moito, incluso en outros sitios onde había migrantes galegos pasaba o mesmo, non? Eu recordo un francés falando comigo allá nos en París, que lle dicen que era galego, o galego très courageux, dice en francés, moi traballador, moi tal, o sea, é un fenómeno. Entón, eran valorados positivamente en ese sentido. Pero, ademais, os galegos eran, en Castela, eu podía dicir como o outro. Imaginen os povos de Castela que tiñan relación con fora, pero non moita, que chegaban poucos extraños a eles. Quenes eran aquelas personas que falaban un pouco distinto, que tiñan a veces algunhas costumbres un pouco distintas, quenes eran? Os galegos que iban a chegar a eses poviños de Castela, non? Entón, para eles, o galego era outro, outro con todo de positivo ou de negativo que pode ter o outro. Incluso hai un dato moi curioso de un personaxe interesantísimo que era George Borrow, un protestante que recorre as terras de España vendendo biblias protestantes no século XIX. Ten un libro moi bonito, La Biblia en España, que no que reflexe. E conta un detalle de que ele falando en Madrid, falaron de un pobo de Toledo, cunha persona de Madrid, un pobo de Toledo que esa persona conocía Toledo, non? E dice, pues é interesante ese pueblo, a ver se podo ir a él e tal. E dicho yo, o de Madrid, dice, se vai a ese, vanlle decir algunhas palabras en galego sempre, porque ao velo este estranxeiro, para eles todos os estranxeiros falan galego. Por que? Polos segadores que iban ali, que falaban entre eles en galego. Entón, como os castellanos dese pobo de Toledo sonáballes unha lingua distinta, claro, como é lóxico, unha lingua como estranxeira e tal. Entón, para eles, todo estranxeiro era galego, e se chegaba por ali un estranxeiro, eles aprenderan 4 ou 5 palabras do galego, dos segadores, e dicíanlles 4 ou 5 palabras en galego a calqueira estranxeiro que fora ali, fora de onde fora, non? O galego era un pouco outro, eses pequeños poviños de Castela. E ser outro é ambivalente sempre. Pode ser positivo, en algunhas causas, por exemplo, o traballo, pero pode a veces ser negativo. A veces velo con hostilidade, ou velo con un pouco de desconfianza, podíamos decir, como é normal. Eso vémolo nos nosos días cos emigrantes que nos chegan, que está pasando exactamente igual. Hixiene pouca, había pouca auga, moitas veces dormían nos campos onde segaban, cando facía bon tempo e non chovía tal, dormían nos campos onde segaban, incluso para ganar tempo co traballo e para ganar cada vez máis cartos, pois hasta incluso se había lúa, traballaban de noite, lavarse, por tanto, pouco. Pouco, como é lóxico, pero eso non era normal nese traballo solo, sino era en todos os traballos. Moitas das medidas higiénicas que hoxe nos parecen normais, hai 100 anos ou 200 anos,
eran descoñecidas totalmente, e ademais non só por as clases máis baixas, sino incluso por as máis altas tamén, non? Eso de bañarse todos os días ou ducharse todos os días, eso non existía. A veces non se bañaba ninguna vez ao ano, ou a mellor, ou 2 veces ao ano. En canto a alimentación, pois hai de todo. Os informes que eu pude recoller hai de todo. O que lles daban de comer en Castela, que era? Pois o que comían as clases populares castellanas. A veces era un guiso con touciño, a veces un pouco de pataca ou algo así, ou dabanlles un pouco de leite tamén, de ovella, ou de cabra, ou de vaca, non? Dabanlles pan, eso sí, pan blanco, pan trigo, non? Dabanlles pan, era unha alimentación moi normal nos povos de Castela. Que pasaba? Que a veces os galegos que non estaban acostumbrados a algúns platos típicos de Castela, dicían que non nos gusta a comida, como nos pasa a todos cando vamos a outro país e comemos outra comida distinta. A cantidade dependía das casas, que dependía da circunstancia. Aí tamén hai datos moi variados neso, eu recollín un montón de datos e hai moi variados. Había casas onde lles daban de comer abundantemente, daban de comer ben, e outras casas onde lles regateaban máis a comida. Eso xa non había un estándar de comida en cuanto a cantidade e abundancia igual en todas partes. Había sitios onde comían millor e sitios onde comían peor, seguramente. Hai casos evidentes. Non era normal, o traballo absorbía casi todo o tempo. Cando dormían nos campos non tiñan casi contacto ca xente da localidade, pero había certos momentos. Por exemplo, cando lle escollía a festa da aldea ou do lugar, bueno, da aldea do pobo castelán, pois a veces ese día non se traballaba ali, eles non traballaban, iban á festa e tal. E os tratos eran tamén moi diversos, depende. Eu vou dar 2 datos, un negativo e outro positivo. Nos libros de matrimonios de Cuenca de Campos, no corazón da terra de Campos, eso está estudiado por un natural de Cuenca de Campos que acabou sendo canónigo en Valladolid e que escribiu sobre o seu povo, non? Aí, ao longo do século XVIII e XIX, sobre todo no XVIII, datos recolleros máis ben do século XVIII, hai casos de galegos que se quedan que acaban casando ali, acaban quedando ali, e facendo fogar ali. Non vou dicir que foran moitos, pero si hai varios, non sino varios casos de matrimonios de xente galega con mulleres de Cuenca de Campos. E en algún caso dábase ese fenómeno. Pero tamén había o caso contrario. O caso contrario de un caso concreto de un segador galego que intentou mocear ca muller dun capataz que había ali en Castela, ca filla, o outro sería moito peor todavía, non? Estou equivocándome, con ca filla, e, bueno, ese, unha oposición contra el de medo, hasta casi o meten na cárcel ali da localidade, todo. Por tanto, non creo que houbera unha oposición sistemática. Había sempre ese medo que digo eu, que xa mencionei antes, ese medo ao outro. O outro sempre é ambivalente. Non sabemos se pode ser para nos bon ou pode ser malo. E entonces, esa ambivalencia a veces se inclina pola bondade, e entonces a relación é positiva, e outras veces se inclina polo malo, e entonces a relación é negativa. Claro, pode crear conflictos, incluso pode en algún momentos crear conflictos. Pois se podía conseguir varias cousas. Eu recordo un testemunho que está grabado en televisión, non o gravei eu, pero vin a grabación, grabado en filmación, de a entrevista con un antigo segador da provincia de Ourense. Contaba un caso, por exemplo, que el cando volvera un ano, cos cartos que tiñan, que lle servira para comprar unha vaca, para que a casa tuvera unha vaca máis. Claro, daquela nunha sociedade agraria, onde a vaca era o animal clave, pois de pasar de ter 3 vacas a 4 vacas era un pouco de ascenso de categoría, non? Depois tamén hai moitos datos que revelan como, cando volvían, nalgúnas zonas, por exemplo, do Bierzo,
xa cando volvían había tendeiros que montaban tendas, unha especie de mercadillo, chamaríamos nos nosos días, de mercadiño, de tendas. Cando volvían os segadores galegos, que volvían moi en masa, porque volvían nas mesmas datas, montaban esas tendiñas para venderlle as cousas, que venderlle, por exemplo, estou recordando un caso de un segador que compra un pano de baeta. Para que? Para regalarlo a súa muller ao volver e que fixera un dengue do traxe galego. Compraban produtos en Castela, compraban algunha cousa así para traer a casa, un pouco xa, digamos, de luxo ou de un pouco máis de elegancia, que era unha maneira de manifestar o seu éxito, igual que os emigrantes de tempos posteriores que emigraban a Europa, pois viñan con coches ou viñan con cosas para demostrar o éxito da súa emigración. Pois eso a nivel moito máis humilde, eses segadores tamén compraban cousiñas así para traer a súa casa así, que chamaran un pouco a atención, que foran un pouco unha novedade, non? E depois había para moitas cousas, para arreglar unha casa ou para pagar a veces trabucos, pagar impostos ou débidas que se tiñan ao mellor por un préstamo que se pediran por necesidade da familia e para cubrir ese, o sea, era o diñeiro que se incorporaba como un complemento importante, ben para algunhas cousas suntuarias, chamaríanse, ou ben para cubrir necesidades de cuestións de primeira necesidade. A muller quedaba na casa, podía ser, si na casa quedaban máis homes, quedaba acompañada por outros homes que lle axudaban nas tarefas do traballo nas terras ou no mesmo fogar, pero a veces, si quedaba sola, tiña que facerse a cargo da propiedade. Pero ese é o eterno problema da muller galega nun mundo de emigración, seña temporal ou seña definitiva. Se falta o home, a muller ten que facer os labores que teria que facer ese home que non está, que está ausente. E o que decía Rosalía, non? Hai as viudas de mortos, pero tamén hai as viudas de vivos, non? Bueno, en este caso de Castela, da emigración a Castela pola Sega, pois era unha viudedad temporal, un paréntesis de 2 meses ou así, non era tan grave. No caso da emigración, cando era transoceánica ou por aí, pois podía ser moito peor, era de anos e a veces hasta nunca, hasta non volver nunca, non? Evidentemente. Creo que xa o redixen antes con outras palabras, máis ou menos, non? O galego en Castela era outro, e el sentíase tamén noutra terra. O galego sentíase nunha terra que non era a súa, unha terra onde iba a traballar, e, por tanto, eso xeneraba toda unha serie de interrelacións positivas nalgúns aspectos e ao mellor negativas noutros, non? Entonces, pero sí que sí serviu para construir a identidade galega. Os galegos que iban a Castela eran identificados como galegos, eran outro galego, e os propios galegos en Castela, entonces acababan afirmando a súa identidade como galegos, claro, porque por contraste cos outros que así os identificaban, non? Hai que ter en conta que en toda identidade, calquera identidade, vou non decir de outra maneira, calquera identidade non se entende se non hai un outro. Eu non podo decir que son galegos e non hai outros que non son galegos, e viceversa. Outros non me poden chamar a min galegos e eu non existo. Entón, o ego require o alter necesariamente, non? E entón aí, pois sí, os galegos enfrentábanse co outro. É curioso. Tamén estou pensando noutro escritor, en este caso francés, Davilliers, que tamén fala dos galegos que iban a Castela no século XIX. Ten un pequenos párrafos dedicados a eles, e los encontran nas terras do que é Castela-A Mancha, non? Alá por terra xa da submeseta sur, non? Xa moito máis lonxe de Galicia, non? E dice que a ella admirou
que cando chegou veu unha cuadrilla de segadores galegos ali traballando e el parouse con eles e falou, e como el coñecía Galicia, pois lles dixo, ustedes son galegos, pois eu conozco Galicia, é unha terra moi bonita, moi tal. Entón dice que os galegos que se emocionaron todos ali en plenas terras de Castela, que lle deron da súa bota de viño para beber viño con eles, empezaron a celebrar e a poñerse todos contentos ali de que houbera un home que pasaba por aí e que lles contara eso. Por tanto, é unha manifestación de como eles tiñan a súa sentido da identidade como galegos, e como falaban ben de Galicia, e incluso el recolle no seu texto como falaban de Santiago, o apóstolo Santiago, que era un pouco, non era, ten unha idea de que Santiago era un pouco deles, era un pouco de Galicia, era un Santiago galego para eles, non? Tamén, sí, sí. Supoño que sí, e que se non irían. Os galegos non son tontos. Se deslogo foran os primeiros que foran, viñeran aquí sin ganar nada, sin ter ningún beneficio, sin obter nada, pois non volverían, evidentemente non volverían. Por tanto, sí, era un beneficio, era un aporte económico que axudaba as familias. Iso non quere decir que houbera momentos ou houbera circunstancias na que por algunha situación especial, pois que os beneficios foran tan poucos que casi non cubriran. Algúns anos malos, había anos malos para todas partes, e había anos malos en Castela, e cando iba a segar un en Castela un malo, pois a colleita era menor, os contratos eran menores, o pago era menor, e entón o negocio era malo, era un mal negocio. Por tanto, non cabe a menor duda de que a mellor algúns volvían de Castela facendo un mal negocio, pero a media era sacar unha cantidade suficiente para que ese viaxe a Castela pudera ser un estímulo, sin lugar a dudas. Me gustaríame engadir dúas pequenas cousas. Antes falamos da identidade galega, pero a identidade manifestase tamén moitas veces nos límites. É curioso como os galegos, cando iban a Castela, estes segadores, cando iban a Castela, a veces eran conscientes onde estaban no límite extremo da súa salida da súa terra a unha terra extraña. Eran bastante conscientes a veces. Por exemplo, é o caso de Foncebadón. Foncebadón está, como sabemos, xa pasado o Bierzo, nos montes xa de León, antes de entrar xa na zona de Astorga, da Matería, entrar xa en terra castelán, non? Bueno, pois eles pasaban o Bierzo, para eles o Bierzo era algo así, debía ser algo así, como que dice un refrán, que dice que Galicia é a horta e Ponferrada a porta, non? Pois para eso o Bierzo era un pouco como a porta. Ainda non estaban de todo moi lonxe da súa terra, non? Pero cando chaman a Foncebadón, sí, e aí en Foncebadón había a Cruz de Ferro, non? E hai a Cruz de Ferro ainda hoxe ali, non? E eles, hai ali un amilladoiro de pedras. Bueno, pois eles, os labradores, os galegos que iban a saber, aí botaban aí nese amilladoiro, botaban unha pedra máis, sumando unha pedra. Era unha pedra como facendo aí un milladoiro como de despedida. Aquí xa digo ya deus a Galicia, xa entro noutra terra que é Castela. O sea, aí hai unha conciencia dos límites, un límite un pouco difuso, porque incluye tamén o Bierzo, pero hai uns límites de que, bueno, aquí xa estou totalmente fora de Galicia. E a volta sucedía o mesmo. A veces, en algúns santuarios, por exemplo, hai un que aínda hai un recordo deso, o creo que está a cargo dese santuario, non sei quen é, pero ten recordo deso, por lo menos hai uns anos tiña un cartel onde explicaba eso, que é o santuario de Tuiza, en Lubián, no límite xusto entre Galicia e Zamora, entre a Portilla do Padornelo e da Canda, non? Aí Lubián, terra ainda de fala galega, pero xa no límite con Zamora. Entón aí, hai unha iglesia aí, donde da Virxen, unha iglesia da Virxen, e aí os segadores galegos, cando volvían da sega, se volvían ben, se lles fora ben, e tal, deixaban a súa fouce en ofrenda, depositaban a súa fouce en ofrenda. E esa capela estaba chea, esa iglesia estaba chea de fouces de segadores galegos que ofrecían como unha especie de agradecemento
porque volvían a entrar en Galicia, xa se sentían na porta de Galicia, e aí, antes de entrar en Galicia, agradecían a Virxen a volta con ben de Castela. Sí, eu o tema dos ferreiros non o estudiei a fondo, pero recoñezo que tiña unha importancia moi grande porque fabricaban o material básico. O material básico de un segador, aparte de outras cousas, eran os dedís necesarios, que eran a veces de madeira, outras veces de coiro, que se poñían para cubrir os dedos e segar. Por qué? Porque a fouce era fácil que se deslizara casa os dedos. As fouces estaban moi ben afiadas, se tocaban un dedo podían cortar un dedo. Entón, eses dedís servían para protexer os dedos e tal. Bueno, os dedís eran un elemento importantísimo, e pois, o elemento clave era a fouce. Unha fouce feita de ferro, de ferreiro, ben feita, ben afiada, era un instrumento de traballo básico, sin eso non había nada. E por iso é tan importante os ferreiros desa zona, por exemplo, de Río Torto de Lugo, que fabricaban fouces, que despois esas fouces eran usadas por os segadores desa zona que iban para Castela. Noutras zonas había outras ferrerías onde facían o mesmo. Había unha relación entre ferreiro e segador, cando, nalgúna ocasión, quizáis houbera algún ferreiro que, aparte de ferreiro, tamén fora algún ano a Castela a segar, de paso para sacar uns cartos máis, e entón aí coincidía o fabricante do instrumento co practicante, co instrumento, non? Co traballador co instrumento. Por tanto, é unha relación que eu creo que é importantísima, é a relación dunha peza sin a cal a sega sería imposible.